Hola raparigos, hola raparigas, familias, felices festas a todos. Que ben que xa estamos aquí no final do ano e a punto de empezar un novo. Moi boas festas, que pasedes un Nadal estupendo, con moita alegría, con moita saúde e sobre todo empezar o ano que ven con moitas ilusións, porque nós estaremos, onde estaremos, Anxo? Pois estaremos nas bibliotecas contando contos. Esperamos que veñan moitos nenos ali, a que sí? Exactamente o que dice Loli. Nós estaremos esperando por todas e por todos nas bibliotecas. E desde aquí, desde a Biblioteca Sabela Labraña, desde Furafollas, desde a Asamblea Cultural Galega de Barcelona, desexámoslle moi boas festas, desexámosvos moi feliz ano novo a todas as nenas, nenos, pais e nais que viñestes a escoitar contos en galego ás bibliotecas. E tamén a todos os que non viñestes aínda, que pronto viredes. E a toda a xente de Barcelona, a todos, a toda a xente de Galicia tamén, desexámosvos unhas felices festas Pois iso, e un próspero feliz ano novo. 2025. Adeu. Vémonos pronto. Adeu.